A poesía convoca, a poesía é o milagro. 80 di no Anxo Boán presenta este venres ás 8 da tarde Sonetos de amor e conforto, un conxunto de poemas que virán aderezados nun acto cultural no que non faltará o recital e a música. A motivación de publicar o libro é sencillamente ganas de publicar, a veces o que se vai escribindo, outras cousas quedan no caixón. O contido do libro ten sustancialmente, casi como di o título, dúas partes. Unha primeira titula se Sonetos de amor, son sonetos escritos rematados no ano 83, ao largo de 2017, fixose, ou sea, unha depuración do estilo e do contenido de algúns, pero bueno, sobre o original, o sea, aí parten de entonces. A segunda parte, como dice, é de conforto, completa un poemario que se publicou ano pasado, que se titulaba Poemas para alma ferida, e bueno, a palabra, como di, vai a conforto, neste caso de maneira especial para unha persona, Marián, e tamén vai para todas aquelas persoas que sufren a ausencia do polos seres queridos. A nova obra deste abogado e escritor, dende a súa xuventude no seu tempo de lecer, servirá para reunir mañá a moitos amantes da literatura, amigos e persoas que gozan da cultura no eido local. O que vamos ter no auditorio? Para min o importante é que acuda un atractivo para o maior número de xente posible no auditorio. En segundo lugar, virán e veñen compañeros de poesía de toda Galicia, doce diles recitarán algún poema do libro. O acto tampouco hai que tivemos moito en conta o escaso tempo que ten o acto para meter máis cousas. Acompañarános un violonista e unha pianista, Maia Fillo, que son Grudikov, que son os directores de coral de Renfe Monforte. Esperemos que seña un acto ameno. Tamén estarán tanto o ilustrador de portada, que é José Randolfo Vilariño, como estará Miranda García Fonseca, que é a autora das ilustracións do interior a lápiz. E, bueno, teremos a Xulio López Valcárcel, o Premio Nacional de Poesía, que ademais foi o delimiar do libro, que neste caso se puxo a maneira de epílogo porque o considerou ele así. Bueno, que espazo segue ocupando a poesía, pois, na túa escrita ou na túa vida cotía? Que espacio ocupa? Gustaríame que ocupara máis espacio do que podo dispoñer dilo. Eu profesionalmente, pois, tiño que atender a profesión e despois supón como unha evasión ou como unha exteriorización do que sintes interiormente, pois, en determinados momentos, e é o espacio que ocupa. É importante, desde logo. Boán ten publicado no último ano poesía e narrativa, obras que gozaron dunha boa acollida entre o público. O escritor destacou a unión entre as veciñas e veciños que teñen en común a lírica neste tipo de actos como o que terá lugar este venres, organizado pola Irmandade Cultural País do Faro. Supoño que é unha afición común que tivo unha máis que retroalimentarte, ou miña necesidade de retroalimentarte polo que buscas o compañeiro dese xeito. Bueno, é unha maneira de unirse e de organizar actos é outro xeito de chegar ao público xeral, porque senón moitas veces pois a obra quedase moi no ámbito dos propios escritores, incluso ás veces non se publica, e este tipo de actos fan chegar a poesía de outra maneira, non? Xa non só a facer chegar a poesía, penso que forma a literatura en xeral, forma unha das artes que existen, de paso estar fomentando ese tipo de arte literaria, e chantada neso, pois creo que ten que está moi alto.